de velar polo pleno emprego. E temos máis de 5 millóns de razóns. Unha por persoas desempregadas, que demostran que non o están cumprindo. Familias enteiras no paro. Milleiros de persoas traballando en condicións precarias, en traballos que non teñen que ver co que estudaron. Dereitos aos traballadores vulnerados polo sistema. 45% de paro juvenil. Que a xuventude teña que marchar a traballar ao estranxeiro. Outra vez. É unha vergoña. Imos a permitir isto? Temos dereito a unha educación libre e gratuita. E, sen embargo, continúan a facerse recortes de gasto en educación. Recortes que provocan falta de docentes, aulas masificadas, que diminúen a calidade dos estudos das vosas fillas. Os vosos fillos, o noso futuro. Un porcentaxe de abandono escolar do 31%, máis do dobre da media europea, e crecendo. O noso sistema educativo agoniza. Imos a permitir isto? Temos dereito a unha vivenda digna e adecuada. E, sen embargo, cada día hai novos desahucios. Familias enteiras que non poden pagar as súas hipotecas. Que se ven na rúa, coas súas vivendas embargadas polo banco, e aínda así obrigados a seguir pagando unha débeda que afoga. Hipotecas desproporcionadas que atan e que arrastran como cadeas de papel froito da especulación dos mercados. Especulación que os poderes públicos teñen a obriga de evitar. Tal e como se recolle no mesmo artigo da Constitución que garante o noso dereito a unha vivenda digna e adecuada. Imos a permitir isto? A lista do que está mal, Do que non funciona. do que é intolerable, é infinita. Os poderes públicos ignoran as necesidades da poboación para converterse en títeres da industria e dos mercados. Aqueles que se aproveitan dun sistema corrupto e defectuoso para seguir gañando cada vez máis. A costa das nosas liberdades. A costa do noso futuro. Os gobernos abandonan o seu pobo para rescatar os bancos que nos meteron nesta crise. Que se quedan cos aforros, pasados e futuros das familias, coas súas casas. As multinacionais abusan sistemáticamente dos países máis pobres, explotando a súa terra para atender as necesidades do primeiro mundo, e aínda por arriba disfrutando estes abusos de regalos e axudas para o desenvolvemento. O 1% da poboación atesoura o 90% da riqueza, a costa do 99% restante. A costa de nós. O planeta inteiro convertido nunha xigantesca máquina de consumo deseñada para manter os privilexios dos poderosos, sen importar o custo humano ou ecolóxico. O planeta inteiro nunha espiral de ascendencia, e se non cambia, só pode rematar en destrucción. Basta xa de excusas.